Pero tamén estes días varias categorías base do Portazgo Sociedade Deportiva están a participar ali en Barcelona no torneo internacional organizado por Comit e ademais con boas sensacións. Temos precisamente a un dos adestradores desas categorías base do clube cullerdense desplazado ali a Barcelona para que nos conte como está a desenvolverse todo por ali. Jairo Portela, que tal? Boas tardes. Hola, moi boas tardes, que tal? Como Bueno, estamos? desplazado ali, como digo, en Barcelona xunto con máis adestradores do clube cullerdense e con equipos das categorías base do Portazgo. Como marchan as cousas por ali? Pois moi ben, a verdade é que moi ben, disfrutando do clima que temos por aquí, a verdade é que collemos un moi bo tempo, os rapaces están disfrutando un montón a experiencia, aproveitamos tamén para facer moitas actividades, así que todo super ben. Por lo tanto, un desplazamento para xogar ali ese torneo internacional, pero que non se circunscribe únicamente ao fútbol, polo que me comentas, tamén hai que aproveitar, non? Para facer alguna actividade que outra. Sí, ao final eu creo que a experiencia hai que vivila completamente, creo que o fútbol é unha parte moi importante dela, pero tamén hai que disfrutar de outras cousas, como pode ser da convivencia, pode ser disfrutar de outro tipo de actividades, e tamén, bueno, de estar un pouquiño lonxe da casa e ter un pouquiño máis de libertad quizás para os nenos e saber o que é vivir unha experiencia así que son máis quizás de clubes un pouquiño máis profesionais, por así decirlo. Bueno, está claro que esa experiencia seguro contra equipos de moitísima calidade vai a servir de cara ao futuro, pero tamén podemos decir que é todo un premio, non, para o traballo realizado ao longo de todo o ano. Sí, a verdade é que os rapaces veñen moi ilusionados porque xogan con canteiras de clubes moi importantes de Europa, incluso de fora de Europa. É unha oportunidade única para eles vivir este tipo de experiencias porque é moi difícil ao final poder competir contra estes equipos e a verdade é que o están facer super ben, a verdade están competindo en todas as categorías moi ben, sacando nunhos sitios mellores resultados que noutro, pero bueno, están disfrutando un montón da experiencia que ao final é o importante. E sempre, como dicíamos antes, ante equipos non só a nivel nacional, porque tamén xogan ali equipos de fora, equipos estranxeiros. Sí, por exemplo, categoría Levín tiña o grupo unha selección exipcia, tamén tiña no grupo un equipo de Uzbekistán, un equipo italiano, os cadetes, por exemplo, xogaron contra un equipo noruego, hai equipos de Latinoamérica tamén, vamos, que hai un montón de culturas, diferentes tipos de fútbol aquí no torneo. Así como se aprende, non? Así xogando contra equipos non habituais e sobre todo, pois, como digo, unha gran experiencia de cara ao futuro que seguro vai a mellorar a todos estes xogadores do noso concello. Sí, ao final nós temos unha visión do fútbol que o fútbol aquí en España pois traballase dunha maneira e ao final atopaste xogando contra equipos de outros sitios, por exemplo, os italianos son equipos que dende pequenos compiten moi ben, teñen ese fútbol que quizás aquí se perdeu algo, ese outro fútbol de calle que ali sí que o teñen, e ao final tamén está ben, porque ao final estás encontrando que os nenos están aprendendo un tipo de experiencias que aquí non suceden. No noso fútbol non suceden, tanto para ben como para mal, pero bueno, son a verdade que son cousas novas para eles e todo o aprendizaxe que adquiren, pois moi bo é. Bueno, me comentas que os rapaces estamos seguros que van a aprender moitísimos de cara ao futuro, pero tamén pode ser, non, que o mesmo corpo técnico ali os adestradores e tamén podan sacar conclusións de cara ao futuro. Sí, claro, ao final pasamos moitas horas vendo fútbol, o que xa acabo de dicir, ver equipos de outros sitios, moitas maneiras diferentes de xogar, ao final tamén che vale a ti un pouco para ensinarlles aos rapaces que non é só o que temos aí, que hai moito máis fútbol e moitas máis maneiras de xogar noutros sitios, que ao final podes coller detalles delas que che poden axudar nun futuro. Bueno, comentar, ti personalmente, adestrador desas categorías base do Portazgo, además de estar ali cos rapaces, tamén imagino que a temporada, no balance que podemos facer, é moi positivo, porque o equipo cadete B, lembramos, xa o comentábamos de feito en estes micrófonos, conseguía o ascenso a segunda futgal. Sí, a verdade é que eu levo con ese grupo de rapaces, este é o segundo ano, o ano pasado acabamos o ascenso sendo infantís, este ano sendo cadetes de primeiro ano volvimos a acadar o ascenso de categoría,
A verdade é que é unha sorte poder adestrar este grupo, porque a mí é unha persona que me gusta moito adestrar, que me gusta moito mellorar, aprender dos meus erros. Estes rapaces danse para eso, porque lles gusta moito, son rapaces que queren aprender, que queren mellorar, que queren competir, son rapaces que non faltan un adestramento, e ao final eso para un entrenador é o todo, porque danche todas as facilidades para poder traballar e mellorar, tanto eu como a eles. Pois esperamos e sobre todo desexamos que tamén o fagan ben o ano que ven na categoría superior. E por certo, tamén un apunte que podemos agora facer de cara xa ao vindeiro mes de xullo no campo de O Carrizo, xa sabemos, está confirmado que vai a ser unha das sedes do campus de Fran en esa primeira quincena de xullo, polo tanto, de novo tamén un aliciente para os máis pequenos. Sí, a verdade é que sí, a verdade é que tivemos a oportunidade de cerrar unha sede co campus de Fran aí no noso campo. Eu vexo unha oportunidade super boa para os nenos para disfrutar do fútbol e tamén de outras actividades que se realizan con outros nenos do Concello e da área da Coruña. Non sei, a verdade é que considero que todo o que seña pasar tempo, xogar ao fútbol, facer deporte, convivir con outros rapaces é moi positivo, e para nós tamén, porque moitos rapaces do noso club van a poder disfrutar del. Pois outra cita tamén interesante, sobre todo apetecible na primeira quincena de xullo, esa sede no no Carrizo do Portadgo no campus de Fran, e sobre todo pois tamén no equipo, imagino que xa pensando nos últimos días ali en Barcelona, levades ali dende a fin de semana cando está previsto retornar aquí a casa. Sí, mira, chegamos aquí o sábado, empezamos a competir o domingo, por sorte a maioría dos equipos aínda xogaron hoxe, pero solamente clasificou o KDTB a fase final do torneo e xogará todavía mañán nos cuartos de final, e se hai sorte a veces somos capaces de dar un pasiño máis e volveríamos a xogar. De todas maneiras, temos programado a volta o viernes, chegaremos aí a Culleredo sobre as 12:30 da noite. Pois tempo teremos aínda, o tempo, mellor dito, tedes ali para disfrutar, e cando o equipo chegue, pois falamos de novo e podemos facer o balance xa definitivo. Perfecto, entonces, pois quedamos así. Quedamos emplazados. Jairo Portela, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Nada, moitísimas gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Hasta logo.